xente moi grande, non? No coro, é impresionante. É que no 58. E no medio están o teu pai, están os gaiteiros todos no medio ali, non? Participando, cantando tamén. El foi un home que fixo un corazón, depois aí, claro, aí entramos que se tocaba, se cantaba a Lola de Vega, se cantaba Negra Sombra, se cantaba O Bico de Montes, a Furia da Chané. Agora nin Dios pode cantar eso, non existe no mapa. En Furiadas Largas, daqui de Pontevedra, que reivindico moito. Pepe, outra historia, me parece... Dime, cariño. Os problemas políticos que teve o teu pai, non? Estamos falando do 36, e isto é importante que o saibamos todos. Eu non quero preguntar de viva voz, non aparece aquí nin no artigo, pero me parece importante, Pepe, porque pola súa afiliación á CNT... Meu pai estuvo na CNT, era o sindicato máis reivindicativo que había. Porque a xente... Todo o mundo somos ricos agora, se non nos cambia todo, vamos comendo arroendo, somos ricos. Hai que comer, é o que ten. Pero antes da guerra, non había nada tampouco. E pois da guerra menos. Meu pai reivindica como que dá sin pai. Con 16 anos se meten na fábrica de tabaco, por que? Porque non había viu de edad. E metían o fillo, había un equipo de xente que metían o maior a traballar. E a aparece meu pai no tabaco, esa se engancha na CNT. Confederación Nacional de Traballadores. Claro, de puta madre, todo, pero salta o 36, e se lle aparece unha pistola aquí na cabeza, así, dun practicante empleado da fábrica. E me dicía, e tiña as cachas de nácar. E me deu de rollo, cara. E me deu de rollo. E me dixo, tiña as cachas de nácar. A pistola así, rojo de mierda, estas historias. Estuvo despedido aí, a partir de aí despedido, pois estuvo 12 anos. O que pasa que pasar 12 anos, eso está aí, que despediran tanta xente por España da fábrica, que a mellor algúns irían hasta de Franco. Bueno, vamos a decir o lado positivo, nos estamos poniendo así moi serios. Preguntache, chaval. Pero me gusta que oigas. Vamos a decir o lado positivo. Tamén despois, algunha viaxe, e eso xa era moi longa, había permiso. Bueno, eu, por exemplo, vou dicirlo, como era unha empresa estatal... Vou falar claro, eu cando me quedo con Paradela na Asociación Femenina, estamos leiro con él, depois con Gaiteiro, con o sobrinho, con Ambite, con Miguel, con Manolo, cando quedo con o vello, eu vou para México no 63, o vello un mes. Aquela que putea calquera dentro da fábrica, esas non van. Non te dá permiso Madrid, todo culpa Madrid. Naquela chegou ali, a Felicita San León, que foi o que fixo Saca Andaina, que fundou Saca Andaina, que fundou unha industria. E lle digo, Felicita, xa non podo ir. E me dice, como? Pois que lo arreglamos. E digo, aquí. E marchei co grupo, salí a 6 da tarde, marchei para Madrid. En Madrid, ensayábamos no María Guerrero para marchar para México 3 días ali en Madrid. No teatro. No teatro María Guerrero, na Plaza Santana. E aí viña Maruja San Pelayo, que lle chamaban la Dama de España, e foi a que fixo a Organización Mundial de Folclore que existe hoxe, sabemos, non? A fixo ela. Da sección femenina, a fixo ela. A Ción, que existe hoxe, a fixo María esta. Era unha tipa con carácter, e se chegábamos a México iba con os republicanos a comer, a oídos, se falaban, cambiaban de impresións, porque estes grupos de danzas da sección femenina, que era o que tomedes nota, fixéronse porque a ditadura non lle daban entrada a ninguna parte. E íbamos 8 grupos escollidos de España, escollidos, un de Bilbao, San Sebastián, outro de Asturias, outro de Sevilla ou Málaga, escollidos. Nun avión e aparecías de México. Aparecimos en calquer sitio, en Buenos Aires. Aparecimos en Varsovia, que non había relacións diplomáticas con España. E facíamos un Pero un pouco para eso tamén, non? Foi un peito para que lle dera entrada á ditadura. Porque a División Azul foi a Polonia. E nós chegamos ali, e vou pola cera con Casal, Miguel e Amite, e ven un tío unha mano, facía Franco, e facía, mi que carallo me dices, ente yo puro.
non fixen Era nada. ese o avance diplomático, Non, o avance cultural do país, non? Foi para dar entrada á ditadura, digo aquí, casi non o dixen en ningún sitio, pero eu sei que a xente non o sabe. Eso se fixeron para eso, para dar entrada á ditadura en Polonia, en México, que está medio gobierno republicano. Ali non puxeron tres bombas, non o dixen tampouco, eu non sabía, claro. Para actuar, non? Estábamos actuando e puxeron tres bombas non para facer daño, para facer sabotaxe, non daño. Explotou unha lá, estaba actuando Pepe, conoce, Raúl, Pepe, o de Gijón, o grupo Jovellán, estaba actuando alá, e ese momento. E seguiron tocando, velando. Se levanta xente que eran os republicanos, os do exilio, os emigrantes. Empezaron a berrar España, España, pero eles, os republicanos e os emigrantes, punto. Depois reventou, e outro día reventa nunha exposición española que había, reventa outra bomba, que non era para facer daño. Non, que non sei que non era para facer daño. Reventa, lle colleu as más. Eu teño iso todo na casa. Os recortes que pegamos, teño todo. E teño a grabación. Porque depois se grabamos unha cinta grande e me pasaron dúas cintas pequenas, teño a grabación. E colle, e outro día era un republicano, un exilio, un home non fixo para facer daño, fixo para dicir estamos aquí. E outro día, de repente non máis, que non lle faría pouco daño, da exposición española, o que levaba, o petado, que levaba. Era, teño periódico, que compraba o periódico, e era un home no exilio da República, era catalán, como xa. Gracias, Pepe, pola túa sinceridade, pero eu vouche entrar ainda máis alá. Quero que me contes as grabacións discográficas frustradas que tuveches. Sendo sincero, como está sendo, Pepe? A ver, dime. Tuveches oportunidade de gravar varias veces. Eu, unha vez, eu vou dicir que me deixes claro, me preguntas, como é o amigo Perrenches, Fernando, se me acerca un home e me dice, mira, soy de Move Play, esas casas discográficas, me dá outra xente e dice, mira, nos estou escuchando, estamos nos Caneiros, e non tenemos música galega, e que si queren gravar lo que quieran. Está, me deu outra xeta, da que le digo, vamos a gravar, joder, veo aí este home, gravamos, e algo. Naquela, pues, nos tiñamos un programa, tiñamos a Alvarado de Vega dos Raitas, tiñamos unhas peciñas de alta, foliadas largas, tiñamos os teus ollos, as dos gaitas, a foliada chanela, para que tiñamos as dos gaitas, que hoxe non a sei nada. Tiñamos o noso, con anta. E resulta que vamos a ver se gravamos, vamos a ver se facemos, pero xa noto unha frialdade co gaiteiro en frente, que eu non quería nin gobernar nada porque non lle puxen nin presuposto, nin lle puxen nada, nin dixe nada. Falei con o presidente do grupo de empresa tabaquero e lle dixen que conocía a Emilio Díaz, que era o director da Radio Nacional de España, en frente á fábrica de tabacos, na casa das Fidarreras. E me dixe, non hai problema, joder, nace, non hai problema, hombre, somos amigos e me levan días 12 ali. Falo con ese, digo, mira, nos grava aí 4 ou 5 pezas para mandar a Madrid para este home. Dice, lo que queráis. Me tengo o equipo preparado e non me aparece outro guiteiro. O Perrenches. Duramos pouco. Ti para gravar, pero estabas para entrar no estudio e non apareceu. No. Íbamos a gravar en Radio Nacional para que este home, para justificarse en Madrid, mandara a grabación con o equipo de Madrid. Depois xa entraríamos en tratos. Non me aparece. Me manda caralho, O digo con todo cariño. Zamán, que hai que ter estómago. Si non tratei nada, nin fixe nada, nin puse en presuposto, nin fixe nada. Non me aparece. Xa deixaba de tocar con ele e me dice, pai, non te faz caso, coño, por meu pai, non? Que de coño. Tirei, non durei moito con ele, a verdade. E falo vender, que eu lo reivindico. Agora porque me preguntaste. Pero é que depois me pasou outra igual. Depois me pasou outra que me clavaron pola espalda que non ando moi dereito. Joder, a miña vida, levei moitos sopapos. Estar metido no folclore sin ter por qué. Levei sopapos de xente inútil total, de xente impresentable. Joder, xa non ando, eu estou porque me dá gana. E non ando, alguén temprano isto, non te preocupes, se teño, estou aí. Como meu pai, como a familia.
estes andan. Fomos a Barcelona, porque nos chamou espabilado, daí de logo, pois, Di quen é, claro. eran amigos na Teresita, estou aquí na emigración, as palabras deles, sabedes o que son, estou aquí na emigración, e te de escribir, a concurso de Aitas no 81, me parece que foi, era este de escribir, e digo, nós non vamos a concurso, eu me gustei dos concursos, nin de xurado tampouco, non me gusta, porque sepan, respeto todo. Falo con Miguel e dixe, mira, chamas, xa me dirimos o número de Miguel Paradela, e o número da Mita, mira, chamos ti, e se eles dicen que sí, pues venga, vamos a pasar un fin de semana aí de carallada. De vez. Aparecemos alá en Barcelona, todo moi ben, me daban 3 buses de aquí, de Galicia, van de aquí de Vigo, van de Pontevedra, van de ali, van de lá, eliminan grupos xa, que mandaran a grabación, e Foxo puxo un testamento ali. Puxo unha peza que era o testamento, non sei de quen carallo era, dos Reyes Católicos, ou para la loca. É que non foi demasiado. Esa era a peza obligatoria? Mira, sí, mira, pon. Entraban a 8 compases, paraban a ver. Entraba outra da C6. Parábamos as dúas gaitas. Entraba o bombo 8 compases solo. O vikingo. Os vikingos nos embarco vikingo. Andaba a caralho. Teve unha semana sin dormir para centrarme. Para facer a peza. É demasiado. E nos de conta a parte. Clasificado xa para... Sí, estamos alá, vamos con os grupos todos, vamos de aquí, vamos de Vigo, vamos Mosenas, vamos outros, todos encantadores, hubo debates no coche, sabes, nos vamos por aí todos, no, porque chilico, que non é así, para todos os debates, de puta madre. Vamos ao Palacio do Congreso do Velho de Barcelona, a actuar. Llegamos ali, cando nos toca, xurado de toda Galicia, Otero Covero, tamén, estaba de xurado, pois nos toca de levar o primer premio, tocamos o rodicio de Anta, do meu maestro, e tocamos o testamento do funcionario, o que era, o obispo dai do Coura. Quedamos sin bates, parte de Dios. E bueno, pues nos dan o primer premio. Todo o mundo, teño os periódicos, dice Mosenas, o primer premio estuvo vendado no periódico. O Ricardo, Luis, e todos, levan o segundo premio, depois e estamos de acordo no primeiro, no segundo, teño recortes todo. Resial eran. Resial. Pero non estamos de acordo co terceiro. Estas cosas dicen no periódico, no movimento, foi o Sestar a contar uns contos, cantou Casal, Bandeira Galega, Casal, Casal, canta moi ben, cousas como son, é indomable, é un mundo, todos son enemigos, é cojonudo, é o mellor que temos aquí en Galicia. E, bueno, pues daban o primer premio e chaman para gravar, pero non me chaman a mí. Chaman, aparece Miguel na miña casa e me dice, mira, vamos a gravar, que me chamaron aí, era por haber conseguido o primeiro premio. Ai, non importa, despois. Joder. Ven os dous. Ainda tomamos whisky na miña casa. Se falábamos pola mañá que premio por un concurso, non? Que pena, que pena. Facer un concurso e che grabas, tens unha grabación... Eu sempre le vejo papos, pero me igual aquí estou. A mí non me igual aquí estou resistindo. Tomamos whisky na miña casa, e vamos a gravar, lle fago, vamos a gravar Rodicio, o Policario, as pezazas moi boas, vamos a gravar. Xa aquí, peto ali con... Me graban os dous e me deixan na casa. Joder, que fixen nada. Que triste. Eles falan, os enemigos hai que falarles. A ver se se educan, a ver se os educamos, entre todos, a ver se facemos algo deles. Joder, que fixen eu. Bueno, Pepe, xa che pedín máis, eu creo que do que querías. No, vos estou falando... No, acabou a conferencia e acabou toda... Vamos a ver que fixen. Ahora que a xente faga preguntas... No, por eso... Que fixen eu... Solo dar unha cousa só. É que está dicindo dos dous
que a xente non sabe quen somos dous. Xa o Como sei, pegan con pero Pedro. eu a Pepe lle fixen as preguntas Que pena. con malicia. Que pena, siguen tocando con eles, pero despois ao final, os plantei, claro. Me estaba, ensayamos, e ele facía, eu pasa Claro, mana. non decimos quen somos. Ensayamos. Pero son Se sabrá. compañeros dele. Ensayamos, pa semana facía. Ensayamos hasta hoxe, pa semana. É unha cousa só, Que xa para tristeza. rematar, que me gustaría que lle fixera de Además, vou falar unha cousa, hubiéramos feito unha grabación bonita, porque ensayamos 3 días a semana, tiñamos un programa bonito, hubiéramos feito, era Miguel Paradela, meu socio. No, eso es después. E me falo me veces mañán tomando un whisky con eles, pero... Pepe perdeu de gravar 2 discos, un con móvil play e outro ese. No, como sempre, me dice o que quixéramos, claro. Pero eu digo, pero por qué? Se tiñamos todo feito, ano 21. Pepe, mira, isto foi mellor, foi como os campaneiros. Os campaneiros non sabían que os gravaban e ao teu pai e compañía igual, os gravaron no 52 en un folclorista de Estados Unidos, de tal, claro. En esa semana, en en esa semana que os planto eles, vou para Nova York, é Raúl, vamos para Nova York. Eu pude levar a Ambite de tanto tempo, o mío que me peleo levo a outro comigo, pero quedar unha casa en Nova York foi un horror. Ahora as preguntas. Ahora déxeme falar. Un segundo nomás. Vale. Un segundo. Pablo, queres de iris? A ver. É para que veña a ronda de preguntas, que creo que é máis interesante. Pude levar a un viaxe que non me aventó, pude levar a moitos viaxes. A Manolito, ao outro. Depois fomos a Lituania, fomos a Praga, Varsovia, Lala, e pois algún día que faltaba, oye, ven comigo lá, vamos alá. Cara de robo. Puntos y pero no revueltos. Entonces fa, que pena. Esto non é moi mal, lo que era, que eu, vaya a ser, eso non eu fago a nadie, eso non se pode facer. Os amigos, de moitas bicocas por aí por o mundo adiante, en Varsovia, xuntos, de colocarnos moitas veces para lá, nun club, para lá. Joder, de compartir algo máis que eso. Non teño a muller por aí, volvo a apuntar a esa parte. Bueno, para rematar só, me gustaría, clarificar unha cousa. Eu esta conferencia, ou esta charla, que é máis ben unha charla entre amigos, dime encantada, primeiro porque son de Iris, porque coñezo hai anos a Pepe, e estas preguntas un pouco iban con malicia, malicia así relativa. Pero todo isto xa de novo, que entrabas aquí na comisión esta con estas picuiñas, e aos picuiñas les agradezco moito, que os vaya todo ben, estás facendo un traballo cojonudo, que hai que reivindicarvos, os cuartetos reivindicando, e estades aí. E vos desexo moita, que yo fagades moitos cuartetos, e na faltan moitos que facer. Pero que se faga de por vida xa. Xa que se faga. Eu digo, me estou acordando de Dubi, que realmente Dubi vos fixo homenaxes na Coruña, e hoxe eu creo que debía de estar aquí, que non podía, pero... Ai, Dubi. Sí. Realmente fixo homenaxes a xente que vivía ao Teo Farruco e a toda esta xente. Depois aí fixo homenaxe, Dubi, depois Ferrol, Constantino León, me reivindicaron, aí tiña de ouro, me vieron as cousas jodidísimas. Premio IA, de tantos tutelados, pero depois me reivindicaron. Alexandre Bóveda me fixeron outra homenaxe, e a outro non Rosalía, a Niño da Torre, bueno, eu creo que paga unha cousa pola outra, pero joder, que compartimos algunha muller xuntos, alguna da mesma cama. No, tres, que a facetita piraba da cara.
Ai, carallo, é que che pagan esto. Bueno, Pedro, pois eu das as gracias, eu creo que realmente Damos bordó a todos. eu fixe esta charla moi sentida porque son de Iris, porque a Vamos, viví a vai historia tamén. contigo e conozco Vos estou agradecidos a todos que estades aquí, e nada a máis. todos que estades E me gustaría que seguiredes Ya facendo estou- preguntas que eu vou descargar. Eu estou agradecido aos meus mariachis que non lles vexo o pelo, porque unha jefe de obra e che aparece nas Baleares. Veu esta semana nas Baleares de ver as obras da Lancheche con Ángel Joven e un pico canal. O outro, industrial desta plaza e provincia da Coruña. O outro, ingeniero de televisión. O máis tonto son eu, son un jefe. Bueno, me gustaría que seguiredes preguntando a Pepe. Preguntando o que era. A miña intervención xa está. Gracias, Pepe. Gracias a ti, con todo cariño. Quería facer unha pregunta. Algunha nota que, bueno, que me pasou Dubi, ¿no? Porque me comentaste Dubi, hai que comentar que este ano a mostra está dedicada aos tempranos por impulso de Dubi. Dubi é o que nos digamos, nos descubre este cuarteto, nos anima a... Que viñen para aí 2 anos Sí, con Dubi aquí. Con Dubi, de feito con Dubi, mira, vouche terapeuta que coñezas, porque... Reivindicou Dubi. Claro, de que Cousa. facer impulsou, é unha pena, unha mágoa que, bueno, por temos os estudos que está facendo ahora mismo, pois foi imposible... Tamén no outro día me dixo que estaba cerrado como as monxas da Sí, sí, clausura. está. non se lle mira nin tula. Entón, el pasoume notas, non? Nunha delas ven unha referencia a un concurso no 73 en Santiago, que di que en 1973 nun concurso en Santiago que poderas ti, que xuntaraste cunha xente e fora salir o concurso Santiago, é dicir, de repente, nun momento, como Había unha tasca en Monelos, sí. Había en Monelos unha tasca, xa pechada, xa fixeron casas novas, como todo. E ali paraba eu, tocábamos unhas pezas, sabes, como unha tasca. E viñan uns de follas novas, viñan meus amigos, viñan uns que cantaban che bastante ben. E un día, estamos así, e non fun eu precisamente, e dixo, e como non vamos a Santiago á xornada de folclore galego? E quedou así, e digo, coño, por tal razón. E xa nos organizamos nas tascas. Collimos a Sabela, collimos o outro, collimos a un bailarín, collimos outro, como un grupo ellos non iba, collimos unha dali e outra de outro lado, ensaiamos na pista do Liza de Monelos, montamos unha pandeirada que recordo non la señalanta. O cariño que che teño é máis do que che de tere, cabe na casca dun ovo, é máis